Ola, moi boas, benvidos a unha xornada nova de Barquiñas de Papel. Hoxe na nosa barquiña imos a falar dos máis pequenos, dos nosos nenos e a súa educación. E para iso temos con nós a Xesús Fortes, coordinador pedagóxico das Escolas Infantís 03 de Galicia. Ola, que tal, Xesús? Boa tarde. Xesús Fortes leva 17 anos dedicándose á educación infantil desde a formación de profesionais que traballan para este sector. É psicólogo da educación desde 1991, profesor do ensino secundario da especialidade de intervención sociocomunitaria, que ten entre as súas funcións formar a profesionais que van a dar clases a estes nenos, non? Dende hai 2 anos tamén colabora coa Vicepresidencia da Xunta de Galicia, asumindo a coordinación pedagóxica das Escolas Infantís 03 de Galicia. Hai 2 barquiñas, nos falábamos de educación con un mestre, falábamos da volta ao cole dos nenos de educación primaria, secundaria, bacharelato. Que pasa cos nenos de 0 a 3 anos que non van a garderías privadas? Que lles podemos ofertar a esas familias? Bueno, hoxe en Galicia temos unha oferta variada de servizos. Por unha banda, a Xunta de Galicia dispón de unha serie de centros ubicados fundamentalmente nas cidades ou en núcleos de poboación grandes, son as escolas denominadas escolas da Xunta de Galicia. Hai un número de 25. E logo, vía financiación a institucións públicas, dispoñemos de escolas infantís municipais espalladas por todo o país. Aquí no Concello de Chantada en concreto hai unha delas. Suelen ser iniciativas dos propios concellos que se concertan ou se subvencionan tanto na súa construcción, no seu equipamento, mesmo con axuda para o seu funcionamento dentro da administración pública. Hai tamén un terceiro tipo de equipamentos que son as que denominamos escolas infantís de iniciativa social, que son dependentes de algún tipo de institución privada, normalmente sen ánimo de lucro, e que escolarizan a nenas e nenos cunha serie de restriccións no que poden ser os pagos, ligándoos ao nivel de renda das familias. E por último, como recurso máis novidoso, máis actual, posiblemente implantado xa dende o goberno que actualmente está ao frente da Xunta de Galicia, temos as galescolas como equipamentos peculiares porque veñen a representar un pouco o modelo que queremos que tendan as escolas infantís deste país nos vindeiros anos. As galescolas son equipamentos que veñen a compensar as carencias que existían no medio rural para este tipo de servizos. Se nos analizamos a situación que existía en Galicia hai 5 anos, víamos que o número de centros era moi superior nas cidades que no medio rural. Iso ten un sentido claro, é dicir, a rentabilidade que existe nas escolas infantís está moi ligado á matrícula e no medio rural ao índice de natalidade, a cantidade de cativos é moito menor. Por lo tanto, eso explicaba que non existise ese servizo, que por outra banda é un servizo caro. En que consistiu realmente o invento ou a idea das galescolas? En optar por un modelo consorciado. A Xunta de Galicia participa no consorcio con 51%, o 49% restante queda en máis dos concellos e desa maneira, naquele concello onde hai interese en montar un servizo destas características e hai un estudo de viabilidade que permite entender que hai futuro para que as crianzas poidan acudir a él, se pode montar. Desta maneira, podemos dispoñer de escolas infantís unitarias en concellos que antes non podían pensar en dispor deste servizo. Que obxectivos persigue as galescolas? Que obxectivos perseguen? Ben, as galescolas, como calquera outro tipo de escola infantil, veñen a ser un servizo que teñen como 2 frontes ou 2 pilares básicos, non? Tradicionalmente se venía entendendo que as escolas infantís tiñan que responder á necesidade das familias, no sentido de que o acceso progresivo de ambos os 2 membros da parella ao mercado laboral facía necesario que xurdiran equipamentos ou servizos que se fixesen cargo dos menores en canto os seus pais traballaban. De uns anos a esta parte
entendendo que esa función é a función primordial, é unha función que cumplen as escolas en calquera ciclo, en calquera etapa educativa, non únicamente na educación infantil, vimos entendendo, vimos defendendo que o verdadeiro sentido das escolas é responder a un dereito das crianzas, o dereito a ter uns lugares onde poidan estar cos iguais, nunha xeneración onde é moi frecuente que non haxa outros nenos da súa idade no fogar, atendidos por persoal cualificado, dentro duns centros que estean dotados daqueles materiais que son os desexables para estas idades, fundamentalmente para contribuir a que se produza un adecuado desenvolvemento. Non estamos tan preocupados nestas idades dun currículo estricto en canto a que teñan que aprender contidos dos que habitualmente entendemos en outros tipos educativas. Estamos máis preocupados por crear as condicións para que o desenvolvemento se produza da maneira máis axeitada posible. Xa que falas dos profesionales, Xesús, tamén hai unha particularidade dentro das galescolas que é a parella educativa, non? De profesionais. Contanos un pouquiño de que vai isto. Ben, se queres, primeiro clarificoche o tipo de profesionais que traballan na escola infantil, nas galescolas, logo en particular, non? É dicir, pode haber unha idea de que para traballar con crianzas tan pequenas non fai falta ter unha cualificación específica, non? Parece que para cuidar nenos vale calquera. Moitas veces sempre a min gustan os nenos, entón, pois podo cuidalos ben. Hoxe en día está aceptado que iso non pode ser así, é dicir, estamos traballando nos cementos do que vai ser a educación posterior e as cousas que se fagan ben dende agora pois darán os seus froitos tamén nas etapas posteriores, non? Entón, duns anos esta parte, xa dentro dos anos 90 está establecido na legislación que para traballar en escolas infantís hai que ter unhas cualificacións determinadas, ou ben cursar a especial de educación infantil nas escolas de magisterio ou facer o ciclo superior de educación infantil. Este tipo de profesionais son os que imos atopar ao frente das aulas das escolas infantís 03. E a peculiaridade que atopamos nas galescolas é que, mentres que nas outras escolas que existen no país non existe máis que un profesional ao frente de cada aula, dentro das galescolas se opta por a parella educativa. Poden ser dúas educadoras ou un educador ou unha educadora, que sería o máis desexable, introducindo a figura masculina dentro de esta profesión, que está moi necesitada. Poden ser unha mestra e unha educadora, ou un mestre e unha educadora, facendo esas combinacións de xénero que serían moi interesantes. O beneficio, dúas persoas traballando xuntas son algo máis que un máis un, son un máis un máis o que poden facer conxuntamente, un máis un. Por tanto, nunhas idades onde os nenos todavía non teñen linguaxe, están aprendendo as habilidades básicas de autonomía, hai que atendelos en necesidades como cambiar un cueiro, axudaros no momento de alimentación. A presencia de dous profesionais fai que esa atención sexa realmente moito máis adecuada. E é unha aposta que nos parece a que temos que aspirar, non é un invento noso, é algo que se ven facendo noutros países europeos, en Italia en concreto, nas escolas do norte de Italia, dende os anos 70, e que ten demostrado a súa bonanza. Por tanto, é unha aposta decidida do proxecto de Galescolas. Que xestiona esta rede de escolas? Ben, como xa comentaba antes, cando definí un pouco os equipamentos, para facer posible este tipo de compensación de realidades máis desfavorecidas, que eran as do medio rural, xurdiu o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. Seguro que moitas veces escoitamos na radio, leemos na prensa, falar do consorcio. O consorcio é un ente público, un ente público que se crea con participación dos concellos e con participación da Xunta. A Xunta lle proporciona posiblemente esa insección de fondos económicos que faría inviable que ese proxecto xurdira únicamente só por parte do concello. Pero a outra pata, os concellos é o que lle dá o contacto máis directo ca realidade, eso de que xurda e se xestione dende cerca onde está a necesidade. Detrás das galescolas que hai en funcionamento está o consorcio, e iso tamén garantiza unha unidade de criterio, feito de que se traballa cun modelo común.
Existe interese por parte dos concellos que neste momento non teñan esa figura por tela ou... Teríamos que preguntarlle aos concellos directamente, non? De todos xeitos, o que nos din os datos é que das 23 galescolas que comenzaron a funcionar a principios do curso pasado, en este momento, en setembro deste ano, empezan a funcionar 73. Desas 73 non todas son escolas novas, non son novos equipamentos. Moitas delas son antiguas escolas unitarias, escolas infantís, ou antigos puntos de atención á infancia que se reconvirten en galescolas. É dicir, hai concellos que, sabedores da bonanza que significa participar deste proxecto, poñen os seus recursos ao servizo do propio consorcio. A expectativa é incluso rematar o ano con 85 galescolas. Porque se poden ir incorporando, non? Incorporando, progresivamente, sí. Cantos profesionales estamos a falar que poderían incluir este proxecto? Estamos falando de centos de profesionais xa neste momento. Centos de profesionais que, dende a responsabilidade que a mí me toca na coordinación pedagóxica das escolas infantís 03, pretendemos que estén actualizados na súa formación. Estamos traballando nun plan de formación permanente dos profesionais que atinxe non únicamente a xente que traballa nas galescolas, sino tamén as galescolas que dependen directamente da vicepresidencia, tamén na medida do posible, si que sobran plazas a escolas infantís municipais, de iniciativa social, no que se pretende que os profesionais estean un pouco a última dentro do que son as dinámicas de traballo de aula neste ciclo, porque consideramos que as crianzas merecen que os profesionais estén realmente actualizados na súa formación. Que xa non estaríamos falando simplemente dun servicio, sino que tamén estaríamos falando de posta en formación logo de tantos profesionais e de posta de integración no mundo laboral, non? De moitos profesionais que mellor hasta ahora estaban así un pouco desubicados. Claro, este é un proxecto complexo e que, digamos, o que se está vivindo en este momento neste país é como casi unha revolución educativa no primeiro ciclo, que afecta a varios niveis, non? É dicir, por unha banda, os profesionais dos que estamos falando, é dicir, temos xente que se formara en distintas promocións, en distintas generacións, dende a súa formación, como en calquera outra especialidade. Posiblemente un ciruxán actual traballa con técnicas que un ciruxán de 20 anos non traballaba, é dicir, as persoas teñen que ir actualizando a súa formación para responder un pouco aos tempos que van correndo, non? Pero non é únicamente os profesionais, se nos pensamos nos equipamentos, falaríamos no mesmo nivel, é dicir, a concepción do espazo que existía hai uns anos para a educación infantil non é para nada que existe nestes momentos, no sentido de que eses centros que primeiro foron concebidos dende unha óptica puramente asistencial, onde os nenos se gardaban mentre as súas familias facían algo, pasan a ser agora escolas infantís. Por tanto, nos entendemos que os espazos teñen unha importancia vital, deberíamos realmente reflexionar e analizar cales son as condicións físicas que teñen que ter as escolas, tanto no seu interior como no seu exterior. As crianzas destas idades necesitan un contacto co medio natural e, por tanto, as escolas teñen que ter toda unha serie de condicións. Unha vez que estamos traballando nelas, tamén os materiais, é dicir, se queremos realmente unha educación infantil de calidade, teremos que poñer dentro das aulas ou poñer dentro deses espazos exteriores aqueles materiais que estimulen as crianzas para que estas se desenvolvan adecuadamente. Por lo tanto, estamos vivindo como unha revolución no sentido de que hai que darlle voltas a moitos dos elementos cos que se estaban traballando hai moi poucos anos. Falábamos antes que, bueno, un dos obxectivos destas escolas infantís era que permitían ás familias pois conciliar un pouco a vida laboral, o ter fillos, non, coa súa vida laboral e familiar. Imagínome que nese sentido pois teríades gran acollida por parte dos pais, pero non hai aínda reticencia a deixar os nenos tan pequeniños en mans de, inda que sexan profesionais, claro, é certo, xente descoñecida. Sí, é unha decisión que eu creo que cada familia ten que tomar nun momento determinado e non por tomala antes ou máis tarde ese problema deixa de existir, non? É dicir, está claro que a
o nivel de relacións afectivas que se establece na familia é insustituíble, e cando ese nivel de relacións hai que compartilo con outras persoas, pois supón un certo cuestionamento, non? En moitos casos, o acceso á escola infantil se fai por necesidade, é dicir, é a propia necesidade da familia que pois ten que ir traballar e non dispón de outra persoa que se faga cargo da súa crianza en canto vai traballar, pois teña que acudir a unha escola. Pero cada vez máis se están vendo opcións de matricular as crianzas na escola infantil porque se cree que o que poden recibir nese momento é importante para o seu desenvolvemento. Creo que a idea é que pensemos que elementos que antes tiñamos garantidos dentro do ambiente familiar, como era a socialización entre iguais, cada vez é máis difícil que se produza polas condicións que teñen actualmente as familias, e entón a escola ven a sustituir tamén ese tipo de situacións. Penso, con respecto á tua pregunta, que moitas veces o que hai que facer cando se está preguntando se é o momento máis adecuado ou non, se realmente a súa filla ou o seu fillo vai adaptarse á escola ou non, é falar cos profesionais, visitar as escolas. Únicamente poñería unha condición, e que esa situación se faga dentro da confianza. É dicir, eu non deixaría nunca o meu fillo ou a miña filla en mans dunha persona que eu non confiara, pero a confianza hai que darlle tamén uns cauces, é dicir, é importante que a familia asuma iso. Eu non me atrevería tampouco a poñer nunha balanza e dicir que é o mellor para un neno dunha idade determinada, porque habría que ver as circunstancias en cada caso concreto. En todo caso, o que non diría é que é malo, que é peor ir a tomar unha decisión ou outra, habrá que decidirlo en cada momento concreto. Pero o mellor é un tema que máis nas núcleos urbanos, o mellor non se plantexa tanto non, porque ten a necesidade de teño que traballar, entonces teño que deixar en algún sitio, pero si o mellor no rural non se plantexa o tema de, bueno, pois o pai que traballe, eu me quedo con neno, hasta que punto o mellor, pois sí que vou levar igualmente ao neno a unha galescola. Sí, eu defendería o feito de que as crianzas pasasen algunha parte da súa xornada compartindo tempo con outras crianzas por varios motivos. Creo que un deles xo apuntei antes, que é o de que eso permite a socialización entre iguais ou contactar con outros nenos e nenas da mesma idade, algo que posiblemente hai 20 anos pois non era tan necesario. Por outra banda, o tema do traballo tamén é un tema que me parece importante poñer sobre a mesa. Temos a veces a comparativa, a muller do medio urbano traballa fora, a muller do medio rural posiblemente traballe tanto ou máis que a muller do medio urbano, o que pasa é que como que ten asumido que entre esas funcións están, e entón o que estamos tendo é unha dimensionamento do que realmente é o traballo da muller no medio rural, ou polo menos da persoa que se fai cargo das crianzas, que nun 99,9% dos casos pois é a muller. Entón, creo que aí eses dous factores que tiñamos están en xogo igual no medio rural que no medio urbano. Con todo, eu sigo dicindo o que decía ao principio desta charla, e que para min, se teño que sopesalo, eu poño o dereito das crianzas por enriba de todos, e, polo tanto, a mí non me vale a xustificación da escola simplemente como un recurso para a conciliación, senón é un recurso que ao mesmo tempo, sobre eso, me garantiza un adecuado desenvolvemento desa crianza. Ese recurso, se é así, me vale tanto para o medio rural como para o medio urbano. Outro elemento podía entrar en xogo, un terceiro e último, e é que, en parte, entendemos que a perda de poboación xove no medio rural ven tamén moitas veces dada por a falta de servizos. O feito de que este tipo de servizos, que normalmente son servizos que se dá a poboación máis xove, poida contribuir a asentar poboación, era un dos obxectivos que en principio alentaba o proxecto de Galescolas. Estamos reequilibrando a rede de servizos, estamos poñendo servizos que contribúan a que a xente nova, a xente que pode realmente activar a produción no medio rural o poida facer. Entón, aí temos como tres obxectivos, tres vías de
de actuación. Ademais, que como funcionades? Igualmente os horarios, refírome como unha escola normal, as mañás só, mañás tardes... No, ti sabes que a educación infantil 03 ten unhas peculiaridades no que é a xestión dos tempos, no? Que ven en parte polas necesidades do contorno, pero tamén en parte polos destinatarios do servizo. É dicir, un bebé pasa unha gran parte da xornada dormindo, é dicir, non quer dicir que estea na escola, non quer dicir que está todo o tempo en actividade, no? Normalmente se fai unha proposta de horario amplo, máis amplo que pode ser o da escola primaria, que se vai adaptando en función das necesidades de cada zona. Non ten sentido ter unha escola infantil, unha escola aberta, se non hai nenas e nenos. O que si é certo é que se nunha banda horaria hai esa necesidade, porque no entorno existe esa necesidade, se intenta responder a ela, porque senón non tería sentido, parte un dos elementos que as justifica. Entonces habería horarios de mañá, horarios de tarde... Normalmente nas escolas infantis hai un horario amplo que suele empezar a xornada laboral en torno ás 8 da mañá. En función dos casos, no caso das galescolas, o horario pode chegar hasta despois das 8 da tarde, no? Que pasa? Que ese horario non quere dicir que haxa en todas as escolas. Como dicía antes, depende un pouco das necesidades da zona. Outras particularidades que teñen as galescolas é a oferta educativa en lingua galega. Están satisfeitos os pais ou aínda hai non tanta satisfacción nese sentido? Bueno, como antes, teríamos que preguntarlle ás nais e os pais dos cativos e cativas que van ás galescolas, no? Eu é que, como tamén falamos, para nós as galescolas son como modelo que nós pretendemos que se espalle para moitas outras escolas do país. Por tanto, eso de que consigamos que nas galescolas se faga unha oferta de educación infantil en galego, para nós é unha aspiración extendible ao resto das escolas infantís, no? É dicir, o que nos din as sociedades bilingües máis avanzadas é que a posibilidade de coñecer dúas linguas das primeiras idades é unha posibilidade que aumenta as potencialidades e o rendemento das crianzas. Nós sabemos que no contexto no que nos movemos o castelán se implanta dun modo fácil, non? Por a propia influencia dos medios, do contexto, etc. E, polo tanto, o que se está facendo aquí é garantir que o remate da escolaridade ou durante a escolaridade xa as nenas e os nenos que son educados na súa lingua dende as primeiras idades van ter competencia nas dúas linguas dende pronto, non? Polo tanto, non creo que haxa moito problema nas persoas que levan os seus fillos ás galescolas, porque xa o nome identifica o tipo de opción que ten esa escola, por tanto, as familias saben que o que hai aí. A nosa loita é estender este tipo de oferta a outros centros, simplemente cumplir o que nos di o plan de normalización lingüística, que é eso, garantir que as nenas e nenos poidan utilizar as dúas linguas en igualdade de condicións. Pero non se suele poñer a puntilla esa de non, o meu neno non lle fales en galego, porque nos colexios sí que aínda existe... O sea, se falamos de galescolas é máis difícil, porque xa o proxecto educativo é como un contrato que se establece entre a familia e o centro. Cando o proxecto se ten entre os seus sinais de identidade o feito de que a educación en galego, a familia xa sabe o que hai, xa parte dai. Posiblemente a túa pregunta, que non deixa de ser moi interesante, ten sentido noutro tipo de centros que eu aspiraría tamén a que tomasen esa opción, no que o mellor as familias se poden sentir con máis autoridade para dicir, oye, eu quero que... Por iso é tan importante definir os proxectos educativos dos centros, das escolas infantís, e que neses proxectos educativos, dentro dos sinais de identidade, se defina cales son realmente as opcións que se toman, por exemplo, con respecto á lingua de aprendizaxe, igual que outras. Claro, porque, bueno, a miña pregunta tamén iba un pouco porque igualmente en centros públicos sí que ves os típicos pais que non están a favor de que as clases impartan en galego, entonces o mellor un neno tan pequeniño que vai aprender a falar posiblemente aí, non? Na galescola, pois que non se queira que ese sexa o idioma... Claro, supoño que estés de acordo comigo en que o tema da lingua é un tema moi actitudinal. E que moitas veces, claro, que o que nos leva é a tomar posicións irracionais, non? Eu supoño que o camiño que temos que intentar utilizar en este tema, igual que en outros destas características máis actitudinais, é o do convencemento. É dicir, realmente nós temos
que ser capaces de argumentar realmente os beneficios que pode ter un tipo de educación deste tipo e se realmente ten algún prexuizo, porque non creo que ninguna nai, ningún pai queira algo que non sexa bo para o seu fillo e a súa filla. Eu creo que ningún educador e ninguna educadora tampouco quere iso. Por tanto, se somos capaces de poñer sobre a mesa os argumentos que nos levan a tomar esa opción, dentro desa capacidade de elección que poden ter as familias de buscarse outra lá onde hai esa posibilidade, que fundamentalmente nas cidades, que é onde suele xurdir máis ese tipo de problema, pois a partir de aí se solucionaría. Con todo, eu creo que co paso do tempo as familias escollerán os centros non tanto pola lingua, senón pola oferta educativa que desenvolvan, porque moi pronto veremos estes nenos e estas nenas que hoxe están educados nas galescolas, como se adaptarán ao colexio de infantil e primaria, como rematarán, irán a secundaria, e poderemos establecer ata que punto iso foi perxudicial ou non. Imagínome tamén que respecto á educación infantil haberá múltiples debates. Entre eles ocúrseme pensar debates psicolóxicos do tipo os nenos esas idades non teñen que estar cos seus pais máis que con outras persoas, non sei, coméntame un pouco que tipo de debates vos encontrades respecto a este tema. Sí, máis que o que nos poidamos encontrar son os que a veces temos nós, desde a teoría, e moitas veces con xente, con familias ou con outra xente que está traballando no mesmo sector. A escola non sustitúe a familia. A escola é escola, por tanto, as crianzas teñen unha serie de dereitos e entre eses dereitos está o dereito a estar coa súa familia, igual que as familias deberían ter entre os seus dereitos o poder disfrutar das súas crianzas. E aí a escola non pode chegar a todo, porque os horarios laborales son os que son, as xornadas están dilatadas, temos toda unha serie de factores. Eu o que diría que as escolas tal como están concebidas hoxe en día, e xa afortunadamente temos legislación que tamén vai garantindo cada vez máis que os proxectos vayan sendo así, se entenden como complemento do que pode ser outro tipo de opcións educativas, entre a que está a familia, tamén está dos medios de comunicación, tamén está a sociedade, e, por tanto, é un elemento que enriquece, pero nunca sustitúe. Por lo tanto, eu nunca recomendaría que a crianza estivera na escola máis tempo do que fose o necesario para realmente contribuir ao seu desenvolvemento e contribuir á vida familiar do seu fogar. Eso de que nos poidamos ter tempo, pero poida ser máis cómodo que as crianzas estean nas escolas, non sería un argumento defendible dentro deste discurso que estamos promocionando. Entón, o que teríamos que buscar é o equilibrio entre o tempo que as crianzas pasan na escola e o tempo que as familias lle poidan dedicar. Dentro do proxecto de Galescolas, este ano se estivo experimentando e eu confío en que a cousa vai seguir indo para adiante en colaboración co programa Preescolar na Casa, o que coñecemos como os espazos das familias nas Galescolas. A posibilidade de que educadores e educadoras con familias e crianzas compartan momentos nos que, ademais de falar de problemas que son comuns, tamén poidan establecer estrategias común para enfrentar situacións. Creo que iso nos pode dar unha medida do que é un traballo en colaboración e realmente unir esforzos para uns obxectivos comuns, que son os que temos, o benestar das crianzas. Cada vez escoitamos tamén máis en educación a falar de funcionar en rede. Nas galescolas tamén se comparten recursos, servicios, elementos de coordinación e incluso apoio pedagóxico. Que é isto de compartir os recursos, de funcionar en rede? Contanos un pouquiño. Sí, é certo que se fala moito, falase máis do que se practica, en educación, claro, en educación temos unha cláusula que non está escrita en ningún lado, pero que cada un somos donos un pouco da nosa aula, temos o que chamamos a liberdade de cátedra, non estamos moi acostumbrados a traballar conxuntamente con outra xente. Eu creo que a experiencia que está vivindo en este momento na educación infantil pode axudarnos a reflexionar sobre iso incluso noutros tramos educativos. O que está pasando en Galescolas é que o haber un único ente xestor, o depender as Galescolas en este momento do consorcio e o ter tamén un proxecto común, un proxecto base común, logo cada unha ten a súa identidade propia e desenvolve o seu proxecto adaptando o seu contorno, se pode experimentar dun modo moito máis doado este tipo de traballo. Con todo,
unha vez máis, para nós non é unha aspiración específica para a Galescola, é dicir, nós desexaríamos que isto contaxiase a maneira de traballar de todas as escolas, non? A rede de redes, que internet é un recurso libre, de libre acceso, é dicir, a posibilidade de que xente poida estar interconectada e axudándose, dándose ideas, independente de que traballe nunha escola que dependa dunha titularidade e outra dependa de outra, para nós é algo que sempre está presente. Entón, estamos aproveitando múltiples canles para chegar a iso. Temos un portal educativo que se chama galescolas.net, donde podemos atopar blogs de escolas infantís que van mostrando un pouco o seu traballo. Desa maneira, outras poden ir vendo que o que está facendo en zonas moi distantes da súa, están compartindo ideas. O plan de formación se ven desenvolvendo dende o mes de marzo en que comezou, todos os sábados, excepto durante os meses de verán, en distintos puntos do país. E aí se xuntan profesionais que intercambian maneira de traballar, ao mesmo tempo que escoitan relatorios, intercambian teléfonos, aportanse ideas. Tamén é unha forma de traballar en rede. Temos a posibilidade de facer encontros, que este ano se fixo o primeiro Congreso de Educación Infantil, se reuniron 600 profesionais en Santiago de Compostela, e, ben, a idea é, hai unha rede estable, que ten vimbios xa moi estructurados, é a rede de Galescolas. Os resultados eu creo que son positivos desde o momento en que o proxecto non para de medrar, a un ritmo cuantitativo e tamén cualitativo, e agora o gran reto é extender isto a todo o que pode ser a realidade das escolas infantís públicas, sostidas con fondos públicos e ogallá tamén privadas deste país. E como ves? Vexo como unha utopía, pero se o mellor me preguntases hai un ano e medio, 2 anos, se vería posible que neste momento houvese unha rede conformada con 73 galescolas, tamén se diría que era unha utopía. Entonces todo é posible. Claro, non sei se ti coñeces esa frase de Eduardo Galeano, de achégome 2 pasos, el alónxase 2 pasos, achégome 2 pasos, el alónxase 2 pasos. O horizonte nunca o podo atopar realmente, nunca podo atrapar. Eso é o que pasa cas utopías, se sempre nos marcamos metas un poquinho maiores, pero eso é o que nos move a traballar. Iso é importante ir dando eses 2 pasos, ainda que xa así. Bueno, pois hasta aquí o tempo da nosa entrevista, Xesús. Se che parece, nos temos no noso programa tamén unhas xacias pequeniñas, non sei se de 0 a 3, que tamén sempre fan as súas típicas preguntas aos nosos invitados, son as preguntas das xacias do Río Miño. Vamos alá logo. Unha afición? O ciclismo. Un animal? Un animal de aquí, a vaca. Un árbore? O carballo. A asignatura máis importante da vida? Esa pregunta é máis difícil, non? Vai aumentando para min a paternidade. A asignatura pendiente? Atopar tempo para estar ca miña familia. Unha canción? Let it be. Unha cor? Azul. Unha comida? Lacón con grelos. Un conto tradicional que se conte nas galescolas? Carapuchiña vermella. Un defecto? O desorde. Un desexo? Moitos, non? Moitos, sí, para min reduciría a 2, non? É dicir, un mundo en paz e solidario. Un estilo de música? Rock. Que recordas da etapa infantil? O contacto ca natureza e a liberdade. Cando eras neno, que querías ser de maior? Piloto de aviación. Non de rally, non de rally, nin de Fórmula 1, daquela non había. Unha ferramenta de traballo? O ordenador. Un instrumento musical? A flauta. Un invento para a humanidade? A imprenta. Un libro? Utopía, de Tomás Moro. Un lugar? O Canón do Sil. Un nome? Sabela. Onde naceches? Nun pobiño da provincia de Ourense chamamos a Manchica, no concello da Merca. Unha película? Hoxe comeza todo, de Tavernier. Un persoaxe? Martin Luther King. Un personaxe que che gustaría ser, interpretar?
Loris Malaguchi, un pedagogo italiano que coordinou as escolas infantís en Reggio Emilia. Que destacas da túa profesión? O contacto cas demais persoas. Unha virtude, esa tamén a das difíciles. A tenacidade. Tenacidade, moi ben. Pois moitísimas gracias, Xesús. Estamos rematando casi o noso tempo e non queremos que te vayas sin poñer o broche final do noso programa, que é facer un barquiño de papel. Imagínome que como psicólogo, profesor, non estará difícil a cousa, non? A ver. Vale. Nos utilizamos outros papeles, estamos en época de reciclaxe. Ben. Facémolo con este? Sí, con ese mismo. Vou utilizar a técnica que utilicei de sempre, non sei se é a que tendes aquí nos a que queiras. na zona A de semana Chantada. pasada descubrimos unha nova maneira de Sí? facelo. Sei que hai xente que os fai incluso con motor fora borda e tal, o meu é bueno. máis No, de momento todas van sendo o meu é máis clásico, do non? mesmo estilo. Sí, coincide con O da este. semana pasada foi máis rápido. Máis rápido, un Único, pouco pero lento. máis ou menos o formato, É parecido? sí. Igual. Navegaba ao final. Navegaba, todas navegan. Está xa o río. Bueno, aquí hai unhas barcas tradicionais, non? Chantada. As barquiñas, son as As barquiñas barquiñas, de que, claro. Eso da parte de abaixo, eso tamén me ensinaron a min. Aí Minimero, Sí? que estuveron con nós, Ajá. enseñaronme a facer a parte de abaixo máis pequeniña para que se lle Para vexa a vela. que se lle vexa a vela. Bueno, Minimero cantaron vos algo? Cantaron, nos fixemos un homenaxe precioso. Bueno, pois aquí está a barquiña de Xesús, a barquiña da nosa galescola particular, ou das nosas escolas infantís, non ten por que ser galescola. Moi ben. Moitísimas gracias unha vez máis, Xesús, por acompañarnos hoxe a bordo da nosa barquiña, por informarnos, por darnos a coñecer todos esos aspectos que non tiñamos aínda moi presentes, xa non só das galescolas como tal, sino das escolas infantís. E xa sabes, cando queiras, as nosas portas abertas. Grazas a vos, cando queirades. Veña. E a vostedes, moitísimas gracias unha tarde máis por acompañarnos en Barquiñas de Papel. Despedímonos hasta a semana que ven. Sexan felices.